cas pérdidas de Reganosa, onde se ten metido diñeiro público a pesar de que dá pérdidas. Isto está nas contas, que ademais pedín explícitamente, e que fixe as anotacións de explicación verbal e dun PowerPoint que pedín por escrito e que todavía ainda non se ten trasladado e que pedín ademais aos responsables económicos do Porto e que, supoño que moitos de vos veríades, pois a contestación airada que chegou dende o Porto e dende aliados de poderes fácticos frente a unha crítica que non fai máis que expoñer a realidade, que son as contas. Pero a nosa perde e todos e todas temos que facernos cargo desas pérdidas nunha infraestructura que ademais é ilegal. E en segundo lugar, outro Consello de Autoridade Portuaria, que foi o último, se toman medidas de seguridade, porque por tanto non estamos en contra das medidas de seguridade, pero porque estamos ante unha infraestructura crítica en riscos, que é o Porto de Ferrol. Cando pregunto por que é unha infraestructura crítica, din que só hai unha razón, porque seña crítica, efectivamente, a crítica é porque alberga Reganosa. Por lo tanto, temos que tomar medidas excepcionais e, por suposto, desembolso económico excepcional. Esta poboación está sometida a riscos excepcionais por albergar Reganosa, que ademais é unha infraestructura declarada ilegal polo Tribunal Supremo. Esta é a situación fáctica actual e, polo tanto, tamén exixir de novo que se cumplira, que se executara a sentencia e se trasladara aos diferentes órganos. É evidente que estamos ante un goberno da Xunta, o goberno do Estado, o goberno en funcións, insumisos. Tanto falan da insumisión, pero certo que son gobernos insumisos. Son insumisos ou unha sentencia do Tribunal Supremo. Creo que a ninguén se nos escapa que se houbera unha sentenza do Tribunal Supremo fronte a calqueira dos que estamos aquí, teríamos a obriga de acatar e senón incurriríamos en un delito de desobediencia, que eu creo que habería que explorar esa posibilidade, por certo. Pero, cando resulta que a sentenza dos sentenzas firmes recai sobre aqueles que coinciden cos intereses dos gobernos en funcións, entón elas mesmas os converten en unha insumisión a lo que se ve legalizada, sobre a que, por certo, tampouco actúa a Fiscalía. Estamos, por tanto, unha situación en dereito insostible, que creo que, seguindo as magníficas accións legais que se teñen feito, que se pode levar a bo porto. Esta era unha loita moi complicada dentro do Consello de Autoridade Portuaria, que efectivamente é bo que todos os concellos e todas as asambleas legislativas se impliquen nesta cuestión. Ademais do movimento cidadán, dende o goberno de Ferrol estaremos e estamos en todos os frentes que poda haber para que esta sentenza se cumpla. Insisto, esta sentencia que a outros nos afectaría de inmediato. E ademais, outro día escoitei por primeira vez no Porto unha nova excusa, que a lei que os gobernos en funcións non toman decisións. Non toman decisións de executar sentencias, porque legalizarlas sí que os toman. O esperpento certamente dialéctico chega ao máximo da tomadura de pelo á cidadanía, porque, ademais, se me permiten, en servizos sociais non se poden tomar decisións pendentes do Consello Interterritorial de Dependencia, non se poden tomar decisións que afectan inmediatamente a loita contra a pobreza dentro dos consellos de inclusión social, porque están en goberno en funcións. Pero cando se trata de legalizar unha situación ilegalizable, resulta que apuran rapidamente, como o caso de Reganosa Guiense, gobernos en funcións que se volven inmediatamente áxiles. Estamos, por lo tanto, insisto, ante gobernos insumisos, e creo que a cidadanía nos corresponde hacer que se acate a legalidade. Bueno, aquí rematamos e, en todo caso, abertos as aclaracións que estimen oportunas, as preguntas que estimen interesantes. Non me quería preguntarles, unha das últimas rodas de prensa con la abogada
dicho que estaba operando sin la cobertura de las aseguradoras de la NASA. Eso, es decir, ¿hasta qué punto lo pueden acreditar para que podamos hacernos eco de ello? Por sentido común, unha vez que unha instalación ou unha empresa declarada ilegal, evidentemente, que queda sin cobertura de seguros, que aseguro que a pena vidente non cubriría esa póliza. É ilegal. Que tienen alguna constancia de ello, que tienen alguna constancia de ello más allá de... Papeles no, pero si el edificio está ilegalmente construido, ilegalmente todo lo que está sostenido desde el principio cayó, está claro que ¿en qué estaba asegurado? Estaba asegurado en una empresa que se creía legal, una empresa que es ilegal y que ahora mismo está sin permisos, no creo que ningún seguro se atreva a asegurar.